As celebracións da Semana Santa remontanse a 1700 anos atrás. É unha das festividades que máis tradicións manteñen co paso dos anos, pero, como en todo, algo cambiaron as cousas. Antes o xasún era obrigatorio e o recollemento ía dende o Domingo de Ramos ata o Domingo de Pascua. Todo o mundo asistía ás procesións, era un tempo de oración e tamén de Eucaristía, pero xa dende hai anos ese concepto de Semana Santa está algo desdebuxado. Hoxe as cousas pintan doutra maneira. Segue habendo moita xente con moito respeto, que acode ás procesións, pero tamén está instaurado o postureo, permitídeme dicir, o postureo da Semana Santa para moitas outras persoas. É verdad. De que estamos falando exactamente? Pois seguramente que vos decatades, como en calquera outro acontecemento. Hoxe, por exemplo, ides a unha procesión e vedes a xente con móvil subindo, grabando, que ni sequera miran. E falamos tamén do postureo nas redes sociais, xente que se viste así, poñen a súa mantilla e demais, fan o vídeo, fan a foto para as redes sociais e despois non se vai ni sequera un paso, que non van ni sequera unha procesión. Unha vez feito isto, dalles exactamente igual. De aí se fala do postureo da procesión e moitos móviles que están subidos e molestan a moito público que non deixan nin sequera ver. Mirade para aí, porque o que foi no seu momento unha época de recollemento de emoción, agora, para moita xente, quedou nada. Música solemne, costaleiros portando o paso e móviles arriba. Conten conmigo, 2, 4, 6... Complicado non perderse nunha marea de xente que mira as imaxes dos santos a través dunha pantalla. Porque sí, nestes días de procesións, entre o recollemento e a devoción, existe tamén quen prefire buscar a foto perfecta para subir ás redes antes que vivir o momento. Chámanlle postureo. Pero, ¿qué exactamente? Grabar absolutamente todas las procesiones como si estuviera haciendo la película de Gladiator, postureo. Decir, ojalá no llueve en Semana Santa y luego te vas Domingo de Ramos a comer con tu amigo en un restaurante y ves solamente medio paso, postureo. O que ven sendo esquecer o sentimento religioso por outro máis mundano. Hai quen non pode conter a emoción de vestir de novo o hábito para sair de costaleiro. E quen pose desfila cos novos deseños, con mantilla, como se dunha pasarela de moda se tratara. Quen prefire guardar silencio solemne e quen decide compartir a súa devoción con todos os presentes. O certo é que non hai unha soa maneira de vivir estas datas. Pero se botamos a vista atrás, aínda lembramos esas Semanas Santas, onde as mans, en vez de estar ocupadas con móviles, suxeitaban cirios. A visilia seguíase rigurosamente na Coresma, e o primordial era o sentimento relixioso. Hoxe en día aínda permanece, pero para outros moitos a semana é sinónimo de descanso e diversión.